E logo este trozo que nos queda por aquí, solto. Ai, pois non sei. Deixo aquí mesmo. Deixo estar, oh. En Infiltrados falaremos desas palabras homófonas, é dicir, que soan igual tanto en galego como en castelán, e que poden dar lugar a pequenos ou grandes malentendidos. Os nosos infiltrados de hoxe son tallo e talo. Poderíamos dicir que estes dous termos teñen os seus significados case intercambiados en galego e castelán. Un talo en galego é a parte pola que collemos unha flor e que está entre a raíz e as follas, ou sexa, o que en castelán chamaríamos tallo. Por outra banda, un tallo en galego é un corte, mentres que en castelán diríamos que se lle meto un corte a unha árbore, lo talo. Por se non era lío suficiente, un tallo tamén é unha banqueta. Vexamos algúns exemplos para desliarnos. Dei un tallo ao talo da flor e sentei nun tallo a desfrutar do seu recendo. Deille un talo á flor e a flor preguntoume se estaba nas berzas, pois ela xa tiña talo de seu. Deille un tallo a unha pata do tallo e cando sentei caín coma flor sen talo. Deille un tallo á flor e a flor sentou nela a rir do tallo que me pegara no dedo tentando darlle un tallo ao talo da flor. A que era doado. Xa está todo.